Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es jueves 20 de febrero y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. El Foro de la Región de esta semana versó sobre la trata de seres humanos, la esclavitud del siglo XXI. Por otra parte, Portugal se lleva un 25% de la exportación ourensana. Y además, los trabajadores de la limpieza y recogida de basuras siguen adelante con la huelga. Comenzamos. Dos mesas redondas para hablar de la trata de seres humanos centraron la última edición del Foro La Región. El foro La Región trata la esclavitud del siglo XXI, puso el foco en la lucha contra la trata de personas con dos mesas redondas. En la primera, titulada Perspectiva legal y judicial sobre la trata, se analizaron los aspectos legales y judiciales. La fiscal Pilar Manso incidía en cómo cosifica a las personas, convirtiéndolas en mercancía. En esta cosificación de las personas, las víctimas pierden su condición de ser humanos y con ella todos los derechos inherentes, empezando por la dignidad, y en esa pérdida de derechos muchas veces incluso dejan de tener conciencia de que son víctimas y llegan inclusive a venerar a sus tratantes. Esto va a tener consecuencias prácticas jurídicas evidentes, puesto que cuando estamos los profesionales ante ellas, lo primero que tenemos que intentar es la recuperación de ellas como ser humano y, por tanto, una vez recuperada, obtener los máximos datos posibles que nos ayuden en esta investigación. Por poneros un ejemplo práctico, se ha llegado a determinar que las secuelas que sufre una víctima de trata de seres humanos son similares a las que sufre una víctima de guerra sometida a tortura. Félix Durán hacía referencia a la complejidad de la investigación y al papel de la víctima en el procedimiento y la necesidad de una ley integral. Porque siempre acudimos, siempre se quiere preguntar a la víctima, siempre queremos tener ese protagonismo, ¿no? Y a día de hoy la legislación es que además nos empuja a ello, nos empuja a hacer una prueba preconstituida, a llamarla, a preguntarle, a ir a un juicio oral y siempre apoyándonos en la víctima. Y ese no es el carácter victimocéntrico que tenemos que pensar, que tenemos que realmente es el que tiene que ponderar dentro de la investigación. El carácter victimocéntrico quiere decir que la víctima, nosotros tenemos que velar por todo lo que nos va pidiendo la víctima. Y la ley, por desgracia, a día de hoy, nos pone muchísimas barreras. A la complejidad de la investigación se suma la de la instrucción judicial, y es que la trata suele ir acompañada de otros muchos delitos. A esa complejidad que nos encontramos con la propia estructura del delito y los propios delitos que van apareciendo, y de todos tenemos que seguir recabando indicios, investigando, apoyando y tal, tenemos otra cuestión más, que es la propia investigación en sí desde el punto de vista judicial. La adopción de las diligencias de investigación, intervención de teléfonos, intervención de coches, intervención de clonados, examen de documentación, todo eso, evidentemente, va formándose cada vez una bola más grande que hay que analizar, que hay que investigar, que tenemos que recabar. Y paralelamente a la investigación, aunque lo ponga en tercer lugar, para mí es lo primordial, tenemos la protección de la víctima. Criminales, el objetivo fundamental es... En la segunda mesa, realidad en el terreno, detección, protección y prevención, se profundizó en las experiencias sobre cómo detectar y prevenir la trata, pero también en el papel que juega la prensa. Los periodistas tenemos la responsabilidad de informar sobre la trata de una forma ética y también responsable. ¿Y cómo informamos de esa forma ética y responsable? Pues primeramente visibilizando con narrativas en las que se recoja la gravedad del problema, también denunciando a las redes de trata, pero también a todos los actores involucrados, proxenetas y los compradores de servicios sexuales. Y también en esa forma de ejercer con ética y responsabilidad debemos dar protección a la identidad de las víctimas y no estigmatizarlas y respetar su privacidad. Pero siempre dándole opciones, claro, a que compartan sus historias con nosotros para un relato muchísimo más humanizado. Tras a asamblea desta mañá, os traballadores do Servizo de Limpeza do Concello de Ourense seguirán adiante ca folga por falta de acordo con Ecoourense. Os traballadores do Servizo de Lixos e Limpeza de Ourense convocaron unha folga para partir do sábado de Entroido debido ás condicións laborais do servizo e para presionar ao goberno local tras caer o prego da concesión para que inclúa as súas reivindicacións dunha alza salarial acorde ao IPC, máis persoal e mellores horarios. A empresa non fixo ningunha nova oferta, e máis, podía definirse un pouco máis no sentido de non facer a trampa que pretendía facer a semana pasada, pero a diferencia que hai son dúas, basicamente, con respecto á semana pasada. Unha, que nestes momentos non hai pregos para unha nova concesión, se está anulada, co cual a situación varía, e outra que hai un mandato explícito dunha asamblea moi numerosa de que hai tres puntos fundamentales para negociar, que son a non perda de poder adquisitivo, é dicir, a aplicación sempre do IPC do ano anterior durante o tempo que dure o convenio, a reducción de xornada no último ano de vixencia do convenio do que son os sábados que se fan nestes momentos e a equiparación dos trienios de antigüedade á categoría de chofer para este ano 25 e 4 euros máis para o ano seguinte por trienio. Esa é a posición inamovible da Asamblea, esa é a que vai na convocatoria de folga, a empresa non quixo entrar a negociar. Tras moitas reunións coa concesionaria Ecoourense, que presta dende 2022 o servizo en precario pola inacción do Concello, os traballadores non puideron avanzar nas negociacións e por iso deciden manter a convocatoria de folga. E simplemente o que nos fixeron ahora foi comunicar uns servicios mínimos que ademais son abusivos, o sea, son servicios mínimos prácticamente do 100%. Nalgún servicio, nalgún turno, vai máis xente nos servicios mínimos que o que habitualmente vai traballar a facer a limpeza viaria. Nós rechazamos eses servicios mínimos, propuxemos que os servicios mínimos foran como os traballos en domingos e festivos e así quedou a cousa. Están redactando a acta para firmala e nós manifestar que seguimos dispostos a negociar e buscar unha vía de acordo, pero que senón que a folga é inevitable. Francisco Fumega recurrirá a su expulsión del Partido Socialista para tratar de salvaguardar el gobierno de O Carballiño. Los ediles socialistas seguirán en el PSOE, del que esperan acepte las alegaciones del alcalde. El secretario provincial del PSdeG-PSOE, Rafael Rodríguez Villarino, desvincula a los 5 concelleiros del equipo de Francisco Fumega de la resolución de la Ejecutiva Nacional del partido sobre la expulsión del alcalde de Carballiño a raíz del pacto de gobierno con el grupo municipal del PP en el pasado mes de junio. Francisco Fumega asegura que acatará lo que diga el PSOE, aunque tras la suspensión cautelar de militancia por parte de la Ejecutiva gallega fueron rechazadas sus primeras alegaciones, por lo que anuncia ahora que presentará un segundo recurso. Fumega reconoce también que desconoce en estos momentos el futuro del gobierno local, ya que si no es aceptada su reclamación, posiblemente tenga que pasar al grupo de los no adscritos. También podría significar la renuncia a la alcaldía e incluso al acta de concelleiro. Otro aspecto tiene que ver con sus 5 compañeros de grupo, que para continuar con el PSOE, lo más probable es que el partido les obligue a desligarse del pacto con el PP. Fumega justificó el pacto con el grupo de los populares, asegurando que la situación por aquel entonces del Concello do Carballiño era ingobernable por encontrarse en minoría con 6 componentes, mientras que el PP cuenta con 5, al igual que Espazo Común, completándose la corporación con la portavoz del BNG. Además de un reparto de las áreas, el acuerdo contempla que Fumega será alcalde hasta el 2026, en el que un miembro del PP asumirá el cargo para rematar la actual etapa. O CEIP A Ponte elabora os seus mecos de compadres e comadres. AMPA do CEIP A Ponte leva varios anos organizando un amplo programa de actividades polo Entroido, propostas que se desenvolven no propio centro escolar. Fano porque consideran que o Entroido en Ourense ten un significado e unha tradición que hai que manter. Por iso, prefiren non depender das propostas que poidan chegar desde o Concello e son elas e eles os que organizan os xoves de compadres e comadres, incluindo os obradoiros dos mecos. Así involucran a todo o alumnado, chegando a todas as aulas, desde os máis cativos de infantil aos de sexto de primaria. Non pasan por alto ningún detalle, non vai faltar a degustación das típicas orellas de Entroido. E se o día 28 participan no desfile organizado polo claustro do profesorado, o día 3 súmanse ao desfile de Frai Canedo polo barrio. E pasamos de elaboración a posta en práctica, xa que hoxe escolares do CEIP Ruxidoiro e Filomena Dato regueifaron cos seus compadres e comadres, dos cales poucos se salvaron. Rapaces de terceiro de primaria do CEIP Ruxidoiro e Filomena Dato encheron hoxe a Praza Vella da Valenzá na regueifa de compadres e comadres. Comenzamos ca primeira actividade dentro da ampla programación que temos para o Entroido de aquí de Barbadás do 2025. Hoxe é xoves de compadres. Veñen a, pois nada, a facer as regueifas dos compadres. Previamente, a semana pasada, pois tuvemos un obradoiro nos dous colexios donde eles mesmos elaboraron as comadres e os compadres. Ahora as traen aí como seus tesouros e non queren que se lles rompa, pero bueno, non queda máis remedio de ahora facer as regueifas, de xogar un pouco, de divertirse e de seguir con esta tradición tan bonita. A actividade, impulsada dende a área de educación do Concello, ten como obxectivo dar a coñecer esta tradición entroideira entre as novas xeracións. Primeiro correron as comadres e así de contentos quedaron. Primero cogimos un periódico, le pusimos como un tronco, le pusimos otro periódico por encima, como una especie de algo raro, algo de colores, y la decoramos y la pusimos delante. ¿Qué acabáis de hacer? Romperlas. Nos la acaban de romper. A mí no, a mí no. Destruir lo que me gusta. Despois foi o turno dos compadres. Elas queixáronse de algunha trampiña. ¿Qué os gustó más? Perseguirlos a ellos. Perseguirlos a ellos. Pues correr y engañarlos. Y bueno, me gusta mucho. O que máis gusta es divertirse, pero que non nos empujen ni nada. Son unos tramposos, porque nos agarran de la capucha y nos cogen entre dos. Porque al final este es un juego para pasárnoslo bien, para divertirnos y para hacer más amistades entre colegios y otros. E ao final tocou recoller a desfeita. A semana que vén será o turno dos de cuarto de primaria. Hoxe amosámoslles o entroido en Cartelle, que ten dúas principais personaxes. No Concello de Cartelle teñen a sorte de ter dous entroidos, o de Sande e o das Teixugueiras, e cada un deles ten os seus propios protagonistas. Según nos contan os nosos antepasados, pois bueno, a figura da Bonita era a figura principal, que só vestían os catro mellores mozos do pobo. O sea que era como un casting e para as familias era un orgullo que os seus fillos fosen elexidos Bonita de Sande. Entón esa foi as primeiras orixes. Sí que o traxe tamén vén de moi atrás porque eses catro mozos vestían mantos de Manila que traían da guerra de Filipinas e incluso se pedían prestados porque eran unhos mantos moi costosos e incluso nos comentaron que nunha igrexa de Ramirás, creo que foi, que lles deixaban o manto da Virxe para vestir nestes días de entroido. Entonces, digamos que vén desde moitísimo atrás. A figura das Bonitas recuperou unha asociación de veciños a través de vivencias dos maiores e tamén porque se chegaron a topar algunhas pezas nas casas como, por exemplo, o gorro. Pero sí que hai unha dualidade, e esa dualidade pasa por ter unha gravata e unha saia. A saia é máis típico de mulleres e a gravata máis dos homes. Isto tamén nos indica, según os que máis entenden disto, é que os traxes son moi antigos cando se dá esa dualidade. Despois abaixo veiste unhos zapatos negros, unhas polainas que se levan unhos axóuxeres que aínda que non fan moito son, como poden ser as chocas, sí que deixan sentir a súa presenza. Calzón blanco, a saia que vos comentaba, que a saia tamén ten unha historia bonita porque se fai cos mantós, bueno, coas típicas mantas de antes que todos tiñan na súa casa. E incluso hai familias que comparten a mesma manta, pais, fillos ou primos que da mesma colcha pois fixeron a saia de bonita. Despois vestimos os mantós que están cruzados, a poder ser de cores vivas, a gravata que vos comentaba, unha camisa branca e despois tamén é moi característico que é a nosa máscara. A máscara está feita dun arame moi, moi, moi fino. Sí que nos falaron dela en Sudamérica, en Canarias e algunha creo que en Alemaña, creo recordar. É tamén moi señeira porque non é moi común vela. Tamén se pinta con rasgos de muller, aínda que o vestisen os homes. E despois sí que xa pa coroar pois o gorro, que está feito con aros de madeira, e despois catro picos onde se insertan as plumas, plumas de galiña, de ave ou así. As bonitas co vimbio ían apartando a xente para poder ver os números satíricos que se facían durante a festa. Tamén teñen dúas figuras máis: o oso, que representa a chegada da primavera, e a vaca, que sempre se porta ben ata que tolea no entroido. Os peliqueiros das Teixugueiras non son tan tolerantes como as bonitas, porque estes sí que mallan cun vimbio en todo aquel que non acata as súas ordes ou que non respecta a traxectoria do meco. A muller ou a novia, nesto, ou a chica, o que fora, disfrazaba o novio. E o peliqueiro é o que ten que levar o carro direitiño. E mallaban, eh? É dicir, malla cun vimbio, dan duro e non te podes protestar porque ten que levar por o sitio, por o percorrido que ten. É a tradición que ten o peliqueiro, a función dela. Isto trata máis ou menos no do 1870, que un recaudador de impostos viñan cobrar os impostos e os veciños estaban fartos de pagar, déronlle unha boa palliza ao recaudador e recorreron por todo o pueblo. E aí é cando empezou o entroido este. E ao meco, pois, cada ano vámoslle pondo un nombre dun personaxe que sea, pois, famoso durante o ano. O ano pasado foi o Putin e este ano pois o padriño dirá a ver que nombre levará. Toda a tradición en torno ao meco non é baladí. Hai que seguir todos os anos o mesmo procedemento tanto para a elaboración como para o bautizo e para a carreira. Vaise cortar un piñeiro ao monte, dá igual o piñeiro de quen sea, ao ser po meco teno que donar. E despois vamos a Picoña, que é onde se fai ese sagrado, faise aí o meco, elabóranos, xa hai unha xente que se dedica a elaborar o meco, e despois vamos á fonte, na fonte botas á fonte, e despois o padriño pois baño teno que bautizar cunha botella, bueno, cunha xerra de viño, o traise pa arriba, pa aquí pa aí po peto, atas aí, e despois á tarde, pois a noitiña gárdase, porque senón os cativos o que fan é escondelo, e hai anos que non aparece. E despois á noite pois temos unha cea popular, todo veciños, vamos comer aí, somos sobre 150, 160 personas, ven unha charanga e á noite ándase por toda a bodega do pueblo, por todas, bebendo e comendo cos veciños, peso pórtanse de maravilla, todo gratis. Baixa polo cótaro e sobe pola barreira. É así o... Entonces ten que ir ao alto do Outeiro do Meco, e ao vir do Outeiro do Meco, pois aí, entre toda a xente maior e a xente nova, fan aquí unha guerra, entón saber quen é o que leva o meco pa arriba. Normalmente sempre ganan os de arriba. Vale, a tradición é esa. O seu día grande é o martes, pero xa comezan coa festa o domingo. Hoy se presentó en el campus de Ourense el sistema Aris for You para asistencia a mayores. Desarrollado por la empresa portuguesa DEC Technologies, ha llegado un convenio con la Sociedade Galega de Xeriatría e Xerontoloxía y el Concello de Colés para que este sea el primer lugar de España donde el producto empiece a testearse. Alice for You es una plataforma tecnológica creada por un grupo de profesionales sanitarios expertos en geriatría y desarrollada por ingenieros especialistas en inteligencia artificial que empezará a testearse por primera vez en España, en el Concello de Coles, gracias a un convenio de la empresa con este y con la Sociedad Galega de Xeriatría e Xerontoloxía. Este proyecto pretende ser la primera plataforma portuguesa en utilizar inteligencia artificial para mejorar la calidad de vida de las personas mayores, cuidadores y familias. Consiste en un sistema de seguimiento personalizado de personas mayores que favorece la actuación precoz en caso de caídas, desorientación espacial, olvido de medicación, deshidratación, enfermedad aguda o soledad. La Field Coordinator del proyecto, Inés Machado, explicaba sus funciones inmensamente valiosas para el cuidado de personas mayores. O Alice for You é basicamente este relógio. Este relógio está conectado com uma aplicação. Quem tem esta aplicação são os cuidadores destas pessoas, as pessoas de referência. E o que é que faz o relógio? Então, temos os alertas da medicação que aparecem aqui quando a pessoa tem as horas para tomar esta medicação. O cuidador insere esta medicação na sua aplicação e, a partir daí, sempre que há a necessidade de tomar esta medicação, vai aparecer no relógio. No relógio aparece tanto um ícone da medicação, se neste caso a pessoa souber ler, basta carregar uma vez no ecrã e aparece qual é exatamente a medicação que ela tem de fazer nesta altura. Outra coisa que faz é o lembrete da ingestão de água. Basicamente, 5 vezes por dia vai aparecer aqui um ícone com um copo de água, e aí a pessoa lembra-se que tem de tomar água. Sabemos que na população idosa muitas das vezes os casos de desidratação é uma situação complicada e também sabemos que eles não têm sensação de sede, portanto o que acontece é que eles não se lembram sequer de beber água. Portanto, nós relembramos que eles o têm de fazer. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nosotros nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.